Areas 1, Céltica 1. Adiantouse o Cultural Areas cun gol, bueno, na alta danlo a Bruniño, que é o que fai o primeiro remate. Eu non sei se chega a entrar. É posible que estivese dentro o balón, sí. Non se mollo dar, respectando a alta do árbitro, pero Robert Pastoriza, que é o que está aí na boca do gol, dio todo. Choco. Pois outro de... Eu creo que ten unha trayectoria moi similar a do Racing Milalbés, non só esta temporada, senón nos últimos anos. Moi boa trayectoria do Choco. Sí. Adiantoso Cultural Areas, co gol de Bruniño, ese remate de cabeza, e Belhadi... O ano pasado moitos portugueses, este ano, bueno, franceses ou... Algún día preguntaremoslo o presidente. E este é o 4-0 marcado por Bruniño.